descendente, sería el número reproductivo instantáneo, que como todos sabemos lo que indica es el número de contagios que origina un caso activo y que, como saben, cuando estamos por debajo de 1, estamos en es digamos lo deseable. Cuanto más por debajo de 1 estemos, sería una cifra mejor, y cuanto más por encima de 1 estemos, sería una cifra peor. En este caso, como pueden ustedes apreciar en esta gráfica, lo que se observa es que la incidencia, el número reproductivo instantáneo en Galicia ha descendido por debajo de 1 de una manera importante. Y si bien la semana pasada ya hablábamos de este descenso, en esta semana ya se observa que estamos incluso por debajo de 0,8. Este dato, como les decía, que indica el número de contagios originados por un solo caso, es un dato pues que también objetiva que estamos en una fase descendente. Además, también hay otra serie de datos importantes, como es que del total de concellos de Galicia, que son 313, 20 no tuvieron casos en los últimos 14 días, lo que supone 6 concellos más que no tuvieron caso respecto a hace una semana, respecto al día 1 de febrero. Y además, el número de concellos sin casos en los últimos 7 días ha subido a 46. La semana pasada estábamos en 38 que no habían tenido casos, estamos en 46 que no han tenido casos nuevos en los últimos 7 días. Además de esto, si hablamos de tendencia, lo que observamos es que en fecha de 20 de diciembre había un tramo ascendente, que también pueden ustedes, yo creo que es más visual, ¿no? Si enseñamos una gráfica, si se fijan, lo que se ve en la gráfica es una tendencia ascendente desde el día que culmina en el día 22 de enero, hay un máximo, para posteriormente descender. Y este descenso en este momento es de menos 5,6. Recordarán ustedes que la semana pasada hablábamos de un descenso de menos 4,8. Es decir, seguimos descendiendo y este descenso es ahora ligeramente mayor de lo que hablábamos la semana pasada. Con estos datos, de la situación global de Galicia, ahora, yo creo que es el momento adecuado para empezar a desgranar los datos de los 7 grandes concellos. De manera general, podemos decir que las 7 grandes ciudades gallegas han mejorado su tasa tanto a 7 como a 14 días. La ciudad o el concello que en este momento tiene una tasa superior tanto a 7 como a 14 días es A Coruña, en la que tiene a 14 días una 697 y a 7 días 305. Si bien es cierto que estamos hablando de que es la ciudad que tiene una tasa superior de las 7 grandes ciudades, también es cierto que ha mejorado de una manera muy sustancial. Ha pasado de 883 a 697 y de 392 a 7 días a 305. También ha mejorado Ourense, que ha pasado de 906 a 606 a 14 días y de 381 a 225 a 7 días. Esta misma foto nos la arroja Pontevedra. Pontevedra también ha mejorado, ha pasado de 650 a 595 a 14 días y de 352 a 242 a 7 días. Aquí es evidente que si nos fijamos en cuál es la evolución de la última semana, la foto ideal es la que hemos hablado a 7 días, es decir, la mejoría de Pontevedra es bastante buena si vemos que ha pasado, insisto, de 352 a 242. En cuanto a Ferrol, Ferrol ha pasado de 602 a 554 la incidencia acumulada a 14 días y de 297 a 257 a 7 días. Santiago de Compostela también ha experimentado una mejoría, pasando de 644 a 466 la incidencia acumulada a 14 días y de 277 a 189 a 7 días. Santiago le ocurre un poco lo que le ocurre a Pontevedra, y es que la mejoría que ha experimentado se ha acentuado en la última semana. Y en cuanto a Lugo, Lugo se mantiene conjuntamente con Vigo como los 2 concellos de estas 7 grandes ciudades que arrojan menores tasas de incidencia tanto a 7 como a 14 días. Lugo está en este momento en 384,6 a 14 días y en 161 a 7 días.
y Vigo se sitúa como el concello con menor incidencia acumulada, con menor número de casos acumulados por 100.000 habitantes, tanto a 14,7 días. Está en este momento en 367, la semana pasada estaba en 464,5 y a 7 días ha mejorado también de una manera muy sustancial y ha pasado de 223,5 a 143,6. Luego, bueno, en definitivas cuentas podríamos la foto tanto de las 7 grandes concellos gallegos como del conjunto de Galicia, datos objetivos, es una disminución del número de casos, una mejoría en la incidencia acumulada tanto a 7 como a 14 días y también una mejoría del índice reproductivo básico o del número reproductivo básico o del ROM. Aún así, estamos muy lejos del objetivo que deberíamos de estar. Hemos mejorado, es evidente, pero aún tenemos unas tasas de tanto a 7 como a 14 días que debemos mejorar y debemos de mejorar de manera sustancial para que podamos hablar de que en este momento ya estamos en una fase clara de descenso, en un mínimo de descenso y de forma sostenida y mantenida. Luego, hay mejoría, es evidente, pero desde luego no nos podemos confiar, ¿no? Tenemos que seguir trabajando en esta misma línea. Lo único que arrojan estos datos es que las medidas que se han tomado por parte de la Comisión Clínica han surtido efecto, están surtiendo efecto y esperemos que esta línea sea continuista. En cuanto a las pruebas diagnósticas, siempre comentamos, cuando tenemos oportunidad, que además de las medidas que se toman en el seno de la Comisión Clínica restrictivas, fundamentalmente de índole social, también hay que añadir otra serie de medidas para poder decir que se está haciendo una buena labor epidemiológica. Y estas medidas, además de ese rastreo intensivo que se viene realizando en Galicia de manera sistemática, también estaba la intensificación de los cribados. Y efectivamente esto se nota que hemos hecho muchísimos cribados, tanto por el número de pruebas globales, como comentaba el consejero. Galicia está cerca de las 170.000 pruebas realizadas, sin contabilizar las PCRs en saliva, el pooling en saliva, que por ejemplo esta semana ya supera las 13.500. Y esto nos está haciendo que nos estemos situando en la segunda comunidad autónoma de toda España que tiene la segunda comunidad autónoma, que tiene la mejor tasa de pruebas por cada 100.000 habitantes. En la última semana, Galicia arrojaba una cifra de 6.189,6 pruebas por cada 100.000 habitantes, mientras que la media española está en 3.468 pruebas por cada 100.000 habitantes. Es decir, estamos por encima de alrededor del 80% de mayor número de pruebas que el conjunto de España. Y además eso también se nota, como decía el consejero, una disminución en la positividad que está rayando ese 5% que marca la OMS como cifra óptima. Los cribados que hemos realizado durante esta semana, que abundan tanto en este número de pruebas, como les decía, que a las que hay que sumar estas cerca de 13.500 pruebas que se han hecho con pooling de PCR en saliva, en la semana del 1 al 7 de febrero, al final pudimos convocar un total de 137.407 personas, de las que acudieron a hacerse un cribado más de 90.000 personas, 90.348, lo que supone cerca de un 66% de participación, que oscila desde un 90% en algunos de los cribados hasta cerca del 55% en otros. Este porcentaje de participación es un porcentaje de participación elevado. Y de estas 90.348 personas detectamos 201 positivos. Es decir, tuvimos la capacidad de manera precoz de detectar 201 personas que aislamos precozmente, que identificamos sus contactos también de manera precoz y los cuarentenamos. O dicho de otra manera, si no hubiésemos detectado de manera precoz estas 201 personas, se hubiesen convertido probablemente en 400 en un tiempo, en 600 en otro y se hubiese incrementado el número de casos en Galicia. Esta semana tenemos planificado a día de hoy, que es muy probable que haya alguna incorporación nueva, tenemos planificados cribados en todas las áreas sanitarias y convocadas a cerca de 100.000 personas. Y además, como comentaba el consejero, a estos cribados hay que unir el programa que hemos puesto en marcha
en colaboración con las oficinas de farmacia, a la que ya se han adherido más de 380 farmacias, es decir, a las que ya se han adherido el 89% aproximadamente del total de las farmacias de la provincia de Pontevedra, y que esperamos poder trasladarle datos del número de PCRs que hemos realizado la próxima semana, pero en el que ya les adelanto que ya estamos detectando algún positivo, lo que, insisto, abunda en la precocidad de poder aislar a los pacientes, a los casos, y detectar sus contactos. Y solamente darles un último dato, que es lo que vamos, como ya viene siendo habitual, que es el número de personas que hemos detectado, el número de casos con cepa británica, que a día de hoy están confirmados, secuenciados en Galicia, 41 casos. Y por mi parte, nada más. Gracias, doctora Durán, como sempre. Vamos a pasar agora desa positividade dos datos no sentido de que son positivos os resultados e esa tendencia decrecente que decíamos antes. Vamos a pasar agora ao lado insuficiente da situación que temos todavía nos hospitais. Vou dar a palabra, como habitualmente, ao Dr. José Flores Arias, gerente do Servicio Galego de Saúde, que nos vai dar tamén a información polo miúdo da situación das áreas sanitarias. Despois, ademais de levar tanto el como o director da estancia sanitaria todas estas semanas, pois indo de forma presencial aos centros, contactando de primeira man tanto cos directivos dos centros como os propios clínicos, e coñecendo a situación que, como decíamos antes, e volvemos a insistir, é todavía unha situación preocupante. Adiante, Dr. Flores. Bos días, grazas, conselleiro. Bueno, como ben decía o conselleiro, a representación que ten esta situación na que nos atopamos hoxe en Galicia en canto aos números de incidencia acumulada que acabamos de ver, que sí que son mellores, que sí que parece que as medidas sí que están dando o seu fruto e que acertamos despois de ter a reunión con o comité clínico que as medidas que se estableceron lóxicamente está seguindo o que tiñamos previsto. Sin embargo, como ben saben todos vostedes, e como xa se dixo en máis ocasións, todavía a nivel de presión asistencial, a nivel sobre todo dos hospitais, imos a continuar unha temporada máis cunha presión alta, cunha situación de carga importante, cun esforzo, a verdad que moi grande por parte dos nosos profesionais que están ahora mismo a dalo todo para manter os cuidados de calidade que todos os pacientes galegos ingresados en todos os hospitais galegos están a necesitar neste momento. Si repasamos de unha forma rápida, na mesma orde que facemos habitualmente, a situación polos distintos eidos asistenciais, falamos da atención primaria, sí que é verdade que con respecto á semana pasada ten casi 6.000, 5.000 e pico pacientes menos que atender nos seus domicilios. Estos pacientes que sempre decimos que a atención primaria vixía día a día porque están con poucos síntomas ou asintomáticos, pero que están en aillamento e que teñen que ter tamén un adecuado control por parte dos seus médicos e enfermeiros de atención primaria. A día de hoxe, 16.417 pacientes están nos seus domicilios recibindo as atencións diarias do persoal que temos en atención primaria. Continúan a facer tamén, xa o decía a doutora Durán, os cribados de antíxenos, nos cuales tamén está implicado parte do persoal de atención primaria, nestes cribados que estamos a ver todos os días publicados nos medios, que vostedes publican nos nosos medios, e continúan a estar moi implicados na realización dos test antíxenos, aparte de en sintomáticos en todos esos cribados que estamos a facer para a poboación sana. O termómetro do 061, que falamos tamén sempre do número de chamadas, ten disminuído o número de chamadas no último informe, ou se sitúase en torno ás 3.000 chamadas, cun 22% todavía de clasificación daquelas chamadas atendidas por motivos do COVID. Si falamos xa do seguinte nivel, que sería urxencias hospitalarias neste momento en todas as áreas ten unha situación de ocupación hospitalaria entre comillas boa, con un nivel basal tanto na área sanitaria de Lugo como na área sanitaria de Vigo, e con niveles 1 nas áreas sanitarias de Santiago, de Ferrol, de Ourense e de Pontevedra, establecendo niveles 2 solamente na área de Coruña. Eso sí, como decimos sempre, non quere decir que o número de pacientes que asistan ou que son atendidos nas áreas de urxencias quere decir que ocupen menos tempo ou menos recursos a nivel de urxencias hospitalarias, xa que manteñen as ocupacións dos circuitos por respiratorios, circuitos que atenden directamente pacientes con sospeita de COVID, entre o 23 e o 40%, dependendo da área sanitaria da que estemos a falar. Os planes de contingencia siguen activos,
xa dende o principio falábamos deles como algo protagonista nesta pandemia, están activos, e se falamos dos niveles desos planes de contingencia de cada unha das áreas sanitarias, falaríamos da área de Coruña, que está todavía en fase 3, tanto en hospitalización convencional como en hospitales, como en camas, perdón, adicadas ao cuidado de pacientes críticos. Santiago baixou na hospitalización a fase 1, é verdade que temos baixado a hospitalización, pero en críticos mantén esa fase 3, que é un resultado da situación de hospitalización, que é a evolución normal. Pacientes, sabemos que dese 5% que ingresan do total dos casos activos, un 1%, ou preto do 1%, acaba en cuidados críticos. A área sanitaria de Ferrol mantén todavía fases 3 en ambas as dúas. A área sanitaria de Lugo mantén fase 1 en hospitalización e subiu a fase 2 en canto a críticos, non porque a área este peor, sino porque está a recibir, como ben saben vostedes, pacientes de outras áreas que están sendo derivados con ese concepto de hospital único que seguimos a manter, non? A área sanitaria de Ourense mantén fase 2 en hospitalización, sube a fase 3 en hospitalización de críticos. A área de sanitaria de Pontevedra mantén, bueno, mellor que mantén, pasa a fase 2 en hospitalización, que estaba en fase 3 anteriormente, e mantén a fase 3 en críticos, e a área sanitaria de Vigo mantén fase 1 en hospitalización e tamén pasa a fase 2 en críticos porque asume pacientes de outras áreas. Con respecto ao hospital único, ese concepto que xa pusemos en marcha dentro do principio desta terceira ola para que todos os hospitais galegos estén por unhos corredores sanitarios conectados entre sí e que todos os pacientes teñan unha cama que lles permita prestar a maior parte dos seus cuidados con alta garantía e calidade, como sempre facemos aquí en Galicia, bueno, sigue entonces estando estable a día de hoxe. Trasladaron o de Ferrol a outros hospitais, concretamente casi todos eles, salvo 2 que se trasladaron á área sanitaria de Pontevedra, todos foron a Lugo, e son 20 pacientes en total, e a área sanitaria de Pontevedra ten trasladado a día de hoxe 13 pacientes, todos eles á área sanitaria de Vigo. Entre estes pacientes, unhos foron ás hospitalizacións convencionais destes hospitales e outros a camas de críticos. Si falamos xa da ocupación das camas nos hospitais, estamos a falar da hospitalización convencional, ten unha ocupación en xeral de todas as camas, non por COVID, sino en xeral de todos os pacientes que están hospitalizados en torno ao 69%, deles o 13% pertencen a pacientes diagnosticados de COVID. Nos últimos 7 días temos visto unha baixada do 14% de ocupación das camas de hospitalización convencional e, bueno, xa vemos que pasamos a 975 camas a día de onte, cos datos de onte a 6 da tarde. Si falamos ahora das camas que están adicadas a dispensar cuidados críticos a aqueles pacientes que o necesitan, temos tamén unha ocupación de todas as camas de hospitalización para pacientes críticos con toda a expansión que fixo Galicia e con todo ese esforzo de aumentar as camas de críticos que temos en todos os hospitais, en torno ao 67% en total, que para pacientes COVID está en torno ao 40%. Sempre falando, en este caso, nestas últimas cifras que acabo de decir, dos hospitais públicos. Como decíamos, si falamos das expansións que ten conseguido algún hospital, como mesmo pode ser o Hospital de Coruña, utilizando sitios de quirófanos, prequirófanos, ou ben utilizando tamén a máxima expansión que podemos permitirnos en Galicia, sumando os hospitais privados, teríamos baixado ao 31% de ocupación das camas totales adicadas neste momento a críticos que podemos ter en Galicia. Como podemos ver nesta gráfica, lóxicamente, que tamén amosamos a semana pasada, vemos a gráfica de arriba, que é a que significa, a que nos fala da hospitalización en camas de críticos, como chegamos a esa meseta con esa tendencia descendente que mantemos unhos días e que vamos a manter todavía as próximas semanas. Por eso, as medidas que estamos a tomar, insisto, están a dar os seus frutos en canto a incidencia acumulada, pero todavía a nivel de potencialmente disminuir a ocupación hospitalaria, estamos todavía unhos días de empezar a notar estos resultados. A gráfica de abaixo, que sí que xa son as camas de hospitalización convencional, sí que é máis significativa e máis pronunciada ese descenso que temos xa iniciado a semana pasada, pero insisto, todavía arriba temos moitos enfermos nas unidades de críticos que todavía vamos a manter esa ocupación, porque todavía existe a día de hoxe unha ocupación hospitalaria en camas de hospitalización convencional, que son ese 1% que decimos que poden terminar ingresados nas nosas unidades de críticos ou de intensivos. A actividade cirúrxica, que sería xa o último que temos que tocar, vense a manter a mesma actividade cirúrxica que a semana pasada, mantemos as cirurxías medias ambulatorias que podemos facer xa incrementadas dende o principio desta pandemia. Estamos a reprogramar todas aquelas cirurxías que nos podan ocupar camas de críticos que podamos necesitar para atender pacientes COVID e non COVID, e que a día de hoxe vense facendo en todas as áreas unha programación prácticamente ao día en función da situación que cada día se atope fundamentalmente en relación a estas camas de críticos.
Nada máis, con isto todo, moitas grazas. Moitas gracias, doctor Flores. Ben, para rematar a rolda de intervencións, vamos a darlle a palabra a doctor Vázquez Lima, membro do Comité Clínico, pero quero, antes de darlle a palabra, ter unhas palabras especiales para o Comité Clínico nestes días, a él e ao resto dos membros deste comité, que están a dedicar, a parte do seu traballo habitual, horas e horas, robadas moitas veces o seu tempo de descanso, para axudarnos e facer con nós este seguimento diario e a veces horario da situación epidemiolóxica en Galicia. Creo que esa forma de traballar, esas aportacións con intercambio necesario de puntos de vista no Comité Clínico, estes días, repito, merece ser posta en valor e recoñecida públicamente. Por lo tanto, agradezco a él, en este caso, por lo que hoxe tamén fai unha parte na súa actividade asistencial no servicio de urxencias do Hospital do Salnés para poder estar aquí con nós e, por suposto, a él e a todos os compañeiros do Comité Clínico todo ese tempo que dedican de xeito altruista, voluntario e co seu maior esforzo persoal e científico a axudarnos, repito, a asesorar a Xunta de Galicia nas decisións que se toman cada día prácticamente. Adiante, doctor Vázquez Lima. Gracias, conselleiro, xerente do Sergas, secretario, directora de Saúde Pública. Bueno, en primer lugar, agradezco esas verbas. Digamos que para o Comité Clínico o noso color só ten un nome, son os nosos pacientes, os nosos profesionais. Esos son o noso color, nada máis. Digo por distintos comentarios que escoitamos estes días. A eso nos debemos e a eso vamos a seguir traballando arreo, día tras día. Paso a analizar un pouquiño os datos que dixeron todos vostedes, pero que penso que están correctos. É dicir, en primer lugar, a incidencia acumulada. Claramente as medidas son efectivas, funcionan. Con respecto a este tema, dúas consideracións. Estamos aínda lonxe de alcanzar o risco extremo, o que establece o Consello Interterritorial como risco extremo, que a incidencia acumulada a 14 días por debaixo de 250. Temos aínda moito traballo por diante para baixar, pero os datos son moi esperanzadores. E aquí quero decir que hai que agradecer á poboación que realmente cumpre as normas e cumpre as medidas pola súa colaboración. Sin eles é imposible sair desta situación. Son os que realmente colaboran con nós. Aqueles poucos que non colaboran no seguimento das medidas, simplemente hai que sinalalos e sancionalos. Están xerando un mal a toda a sociedade. Con respecto aos cribados que decía a doutora Durán, solo recordar o que desde o principio da pandemia decía a Organización Mundial da Salud. Test, test, test e máis test. Cando antes detectemos a un paciente que está infectado ou illemos fagamos un seguimento dos seus contactos, antes acabaremos coa cadena epidemiolóxica e non xeraremos contagios posteriores. Prego a poboación que cando haxa un cribado, acuda a él. É grave. É unha protección da súa familia, do seu entorno e da súa sociedade en consulta. E, finalmente, eso xa o saben vostedes que levan moito tempo seguindo a pandemia. A hospitalización é a terceira pata na que se sustenta todo o que estamos a facer. Unha vez que baixa a incidencia acumulada, o primeiro que baixan son a atención nos servizos de urxencias, o doutor Flores xa o comentou claramente. Estamos empezando a ver que descende a presión sobre os circuitos COVID, aínda que en algunhas zonas como en Coruña aínda temos alta. A hospitalización tarda un poquinho máis, pero xa estamos empezando a ver o que vai a acontecer probablemente en un futuro, porque as medidas serán máis efectivas en hospitalización pasada un tempo. E, finalmente, xa sabemos todos, o último en reducirse son os pacientes de críticos. A situación aínda é complexa, difícil, temos que seguir traballando para conseguir baixar completamente estes valores a valores normales que nos permitan facer unha atención normal. Porque existen outros pacientes que requiren esa atención, que son os pacientes non COVID, e que sufren cando temos estes brotes tan serios, ou estas ondas tan serias como a que tivemos agora. Aquí só podo transmitir un agradecemento a todos os compañeiros de todos os servizos implicados directamente, dende urxencias, plantas de hospitalización interna, neumoloxía, e, por suposto, anestesistas, intensivistas que están a traballar intensamente por intentar sair desto para diante.
A mala noticia sigue a ser ese número de fallecidos, que a ver si conseguimos que se reduza o máis rápido posible ata chegar a que sea un valor cero. Pouco máis, grazas a vos, e seguimos a traballar para ver se vemos o final deste túnel pronto. Grazas. Ao Comité Clínico do que falaba ao darlle a palabra, seguindo o que comentaba este recoñecemento a todos os profesionais sanitarios, a todos en xeral do sistema sanitario público de Galicia, os que colaboran co sistema sanitario público de Galicia, pero en particular decía que estes días creo que toca aos profesionais das unidades de críticos, xa decía o Dr. Tato, os intensivistas, os anestesistas, o persoal de enfermería, os auxiliares, os celadores, o persoal de limpeza, o persoal de mantenimento que foi quen de adaptar algunhas estructuras para poder coller en mellores condicións os pacientes. Tamén, por suposto, a todo aparato logístico e de soporte a estas unidades, sin esquecernos dos delegados de prevención, das organizacións sindicais, os representantes das organizacións sindicais e, por suposto, tamén todos os membros dos equipos directivos dos hospitales que están facendo un esforzo moi grande nestas áreas de xeito específico nestes días, non? Condolencias, por suposto, aos familiares e aos achegados deses 28 falecidos de onte. Loitamos con todas as nosas forzas para que ese número se reduzca e chegue a ser cero, como foi en algún momento despois da primeira onda. E tamén a poboación dúas mensaxes. Un de ánimo, de recoñecemento do esforzo, como ben decía o Dr. Vázquez de Lima, e unha parte importantísima da población que está a cumprir as medidas, e de feito os datos así o corroboran, e aos que non as cumples, pois o exemplo das UCIs. Non hai máis que ver o que está pasando nas UCIs para ver a consecuencia de non cumplir as normas, non? E tamén a población en xeral ese ánimo que xa decía a doutora Durán e tamén o Dr. Vázquez Lima de que, por favor, cando son citados para facer cribados poblacionales, que se presenten. Mayoritariamente están indo, pero vemos que hai todavía algunha porcentaxe que por distintos motivos non acude. Bueno, pues, hai que, repito, animalos a que vayan porque un das patas da solución deste problema, a parte das vacinas, a parte da prevención e a parte da rama de asistencia nos hospitales, en atención primaria e os test que xa comentaba tamén o Dr. Vázquez Lima. Por lo tanto, repito, ese impulso ás probas que estamos a facer que se vexa acompañado, igual que no cumprimento das medidas, que se vexa acompañado por parte da población por ese acudir a eses cribados masivos. Moitas gracias, insistindo de novo no agradecemento a todos os medios de comunicación pola labor que nos ayudan a facer na difusión. Neste caso, hoxe, un comité que non ten ningunha novedade, máis alá das dúas máis importantes que temos dito, esa baixada do número de casos positivos, pero esa situación todavía preocupante nas áreas de críticos dos hospitais. Sin máis, doulle a palabra para posibles preguntas. Adiante. Eu quería preguntar, o presidente da Xunta vende afirmar no Parlamento que a desescalada da terceira ola vai ser gradual, sen pasos en falso, un pouco por onde irían esas medidas, cales poden evitar que suban de novo o número de casos e como concilian vostedes ou como pensan que pode ser esa desescalada para que non ocurra o que ven sendo habitual, que se abren as medidas, entón empezan a subir os casos, despois as hospitalizacións e despois, como decía o Dr. Vázquez Lima, pois os ingresos en UCI. Eso por unha banda, por outra, ven vostede mencionar que se chegaron as primeiras vacunas de AstraZeneca, cando vai empezar a inoculación desas vacunas, porque colectivos van empezar vostedes. En terceiro lugar, despois da vacinación da CEO de Domus Vi, un pouco se pensa vostede que fallou algo ou hai que revisar o protocolo xa que é a xunta encargada de autorizar as vacinacións. E xa por último, e cuarta, como ve vostede a situación nos centros escolares? Están a baixar os contagios despois da subida do Nadal, pero, bueno, como ve a seguridade dos alumnos galegos? Grazas. Moi ben, moitas gracias. Bueno, o comité, como decimos, traballa prácticamente todos os días. Por suposto, a Dirección de Saúde Pública tamén. Estamos permanentemente vendo posibles medidas, posibles iniciativas. En ese sentido, nunca se para de pensar en alternativas, non? En todo caso, a día de hoxe,
cos datos vimos de comentar, aínda que traballamos en posibilidades despois, non podemos máis que falar de mantemento das medidas e de seguir pedindolle á población, como facía o Dr. Vázquez Lima e como facemos todos nós, ese esforzo adicional. Creo que non procede falar agora mesmo de como vai ser a desescalada ata que cheguemos a esos valores, non? Comentábamos que o número extremo é 250, Galicia está ahora mesmo do orden de 500, non? 530. É dicir, nos falta todavía moito para poder falar en termos prácticos de esa desescalada. Por lo tanto, si me permite, vamos a seguir insistindo no cumplimento das medidas e, sobre todo, recoñecendo o traballo dos profesionais sanitarios de todos, en particular os das áreas de críticos. Creo que sería pouco prudente neste momento onde temos casi 250 pacientes ingresados na UCI, comenzar a falar de escalada. Evidentemente, terá que ser proporcional, terá que ser axeitada a situación epidemiolóxica, pero permítame, como digo, ser máis que prudente neste momento sobre eso. Respecto á vacina da AstraZeneca, efectivamente, como decíamos, chegou este luns pasado as primeiras 11.100 doses que van a ser administradas, se todo vai ben, mañán mesmo, en este caso, aos traballadores dos servicios de axuda no fogar. Aqueles de menos de 55 anos que nos teñen remitidos neste caso, desde os concellos, comenzaremos a vacinalos mañán mesmo, en paralelo co resto de grupos que xa tiñamos establecidos. A verdade é que a chegada de novas vacinas é unha noticia boa, pero tamén é certo que nos obliga a adaptar o protocolo. Onte mesmo, a directora de Saúde Pública participaba na ponencia de Saúde Pública do Consello Territorial asustando eses perfiles profesionais de quen van a recibir as vacinas. Todavía o documento non está pechado, ou se temos Consello Territorial, supoño que chegará o documento ali pechado, coas achegas de todas as comunidades autónomas, e quero dicir que é algo moi evolutivo. Nós, nese sentido, como xa estábamos traballando nese grupo dos servizos de axuda ao fogar, que xa tiñamos iniciado o proceso de recabar os listados a través da FEGAN e a través dos propios concellos, pois tendo ese listado e estando estes profesionais no ámbito do documento que se está a traballar, pois decidimos xa empezar, como digo, mañán mesmo, a vacinar aqueles dos que temos os listados. Respecto á situación nas escolas, bueno, evidentemente temos pasado, as escolas non teñen sido alleas á situación epidemiolóxica, ou allá poderán estar ailladas do resto dos habitantes, pero non é así, e o que notamos foi ese incremento que se producía fora das escolas tamén se notou nos indicadores dos propios centros educativos. Non obstante, tamén é certo que, igual que está baixando a incidencia acumulada no resto da comunidade, tamén está baixando nos centros educativos, en este caso para acreditacións de todos. Si é certo que estamos incorporando población escolar aos cribados masivos, donde estamos facendo os test de saliva, incorpóranse todos unha parte dos alumnos e os docentes desa área sanitaria ou dese concello, e, bueno, seguimos traballando nese seguimento específico que hacemos con educación. E respecto ao tema da vacinación nas residencias, eu quero destacar, o fixemos varias veces, Galicia foi extremadamente estricta nos criterios de vacinación do plan nacional e o adaptamos ao noso. Ese plan incorporaba que o primeiro grupo prioritario eran os traballadores das residencias e os seus residentes. Neste caso dos traballadores, o criterio non era protexelos a eles, que tamén, por suposto, sino protexer aos residentes. Ese foi o criterio polo que vacinamos a todos e cada un dos traballadores das residencias sociosanitarias de Galicia. Repito, de xeito prioritario e antes de vacinar a ningún sanitario, por exemplo, agás os que facían a propia vacinación. Quero dicir con isto que se puso esforzo en vacinar a todas aquelas persoas que entraban nas residentes. Por lo tanto, respondendo a súa pregunta, se a persona que me fala entraba con frecuencia nas residencias, está ben vacinada porque ese era o objetivo do primeiro grupo, vacinar a todos os traballadores das residencias para protexer aos residentes. E se non entraba na residencia, pois evidentemente foi unha decisión súa e non está ben vacinada. Pero se dende logo entraba na residencia, o criterio do plan de vacinación do Ministerio e da Xunta de Galicia era protexer aos residentes vacinando a todos aqueles que entraban de xeito regular nas residencias. Bo día. Unha pregunta sobre a estrategia de vacinación. Varias sociedades científicas reclaman que se fan cambios na priorización dos grupos de vacinación en persoas menores de 80 anos pero que teñen patoloxías como hipertensión, inmunodeprimidos, etc.
Dende a Comunidade Autónoma de Galicia vais a defender este cambio nos grupos de vacinación no Consello Territorial? Gracias. Ben, como decía un momentiño, isto é, por suerte, eu creo, algo vivo que se está a debatir pois, casi en tempo real, non? Efectivamente, chegou, todos podemos ler na prensa, esa suxerencia desta sociedade, e supoño, bueno, estou seguro que na Comisión de Saúde Pública e na ponencia de vacinas tense en conta. En todo caso, nós, o que se establezca no documento marco do plan de vacinación será o que a grandes rasgos apliquemos, sempre con algún marxe de maniobra que nos deixe a propia estrutura do plan, como debe ser do rexito, pero en principio nos adaptaremos ao que o plan recolla. É unha sensibilidade, evidentemente, adiantar a estes grupos, pero tamén o creemos, todos os grupos que na propia ponencia están a considerar. A pena é non ter vacinas para facelos todos a vez. Sí, buenos días. Perdón. Hola, perdón. Sí. Quería preguntar pola decisión que tomou o Tribunal Vasco de permitir a apertura da hostelería, que consecuencias pensan que pode ter noutras comunidades, se creen que aquí a hostelería tamén pode recurrir, que consecuencias podría ter iso para as restriccións e o plan que propón o Comité Clínico. E outra cousa, non sei se entendín ben, creo que a cepa británica xa ten 41 casos confirmados. Está seguindo a evolución que se prevía, tendo en conta que hai unha semana eran só 14, ou está sendo superior a progresión que se prevía inicialmente? Grazas. Moitas gracias. Respecto á sentencia do Tribunal de Xustiza do País Vasco, pois a verdade é que foi para nós unha sorpresa esta decisión, non? Nós, o que si pode decir, non entramos na valoración porque non coñecemos o detalle, sí que podemos acceder a algunha documentación, sí que podemos decir que a motivación que nós facemos das nosas propostas, que logo van ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, contemplan todos os aspectos, non? Unha vez que rematamos o comité clínico con toda a información epidemiolóxica, con todos os criterios que se utilizan para esas decisións, eses criterios volcanse no propio decreto, no propio TOGA. Aproveito para agradecer o traballo dos servicios jurídicos da Consellería, da Xunta, e a aportación de datos e situación que fai a Dirección Xeral de Saúde Pública. Con todo isto, nos argumentamos e motivamos as nosas decisións e confiamos que esa motivación que nos facemos, da que ademais estamos plenamente convencidos, pois non nos leve a un problema como este. En todo caso, eu sí quero aproveitar para decir que é realmente sorprendente que a estas alturas teñamos que estar nesta situación. Decimos que nos falta unha normativa para xestionar pandemias, non temos normativas para xestionar pandemias, e isto é un efecto claro. A ver si a raíz desta situación nos damos conta de que é imprescindible ter ferramentas para unha situación na que nunca pensamos que íbamos a estar e no que hai que tomar decisións importantes e temos que ter ferramentas e non pode ser que isto requira facer un documento específico que alguén pode entender que non está suficientemente motivado. Nese sentido, reivindicar a nosa proposta de lei de saúde, que precisamente decimos que dá ferramentas para que cando haya que utilizalas estén ben armadas e argumentadas e non dependamos de situacións como as que, por desgracia, están a vivir no País Vasco. Volviendo a este tema del País Vasco y de la reapertura de la hostelería, ¿cuál es el planteamiento de este comité clínico? Es decir, ¿hay evidencias científicas de contagios en hostelería o es el incumplimiento de las normas dentro de los establecimientos el que produce los contagios? Eso por un lado, ¿no? El lado práctico de todo esto. Y por otro, con respecto al médico negacionista del show, no sé si el Sergas va a tomar alguna determinación, si puede hacerlo, y qué planteamiento hay con él. Gracias. Vale. Si me permites, vou a responder a parte da pregunta que me esquecín ahora mismo contesto a túa. Respecto ao tema das variantes, a ver, nós temos un sistema de análisis das variantes que, bueno, é importante, é actualizado, pero dunha capacidade relativa, non? No caso concreto de Vigo estánse a procesar 36 mostras á semana, esa capacidade que ten o sistema. O que fixemos a raíz dunha serie de situacións que se deron en Vigo e en outras partes de Galicia, procesar estas mostras, e a semana pasada tiñamos 16. Que teñamos ese 41 non se pode decir que creceu un tanto por cento, porque o único que temos son casos confirmados de todas os que decíamos antes que estamos facendo un número de probas elevadísimo e o número de positivos
ainda que vai disminuindo, tamén é alto. Non temos capacidade a día de hoxe de facerlle secuenciación, por suposto, nin outras probas a todos os positivos, non? Por lo tanto, o que estamos mostrando nestes datos son os casos que temos confirmado. Isto non pode inferirse de momento ninguna porcentaxe de variante británica no total de positivos. Estáse facendo dentro dun programa europeo e nacional desenvolvido en Galicia unha mostraxe dos positivos que se dan en Galicia para ter unha foto máis aproximada de cal é a porcentaxe real. Isto, como digo, son casos acumulados confirmados positivamente, pero non teñen que ver con porcentaxe de implantación. Os datos de implantación de cepa británica oficiais que temos situaban a semana pasada entre o 8 e o 10% dos casos e, sobre todo, con unha previsión de incremento no rango de 1,5, 1,7 semanal. E iso que realmente é preocupante e temos que poñer medidas para atajar eso. Non sei, Carmen, si. Ben, respecto ao tema da hostalería, nós o que temos claro, por unha banda, sí que temos casos confirmados de contagios no sector hosteleiro, dentro do seguimento dos brotes que se fai por parte da Central de Seguimento de Contactos, por parte das xefaturas territoriales, temos casos evidentemente confirmados de positivos que se xeneran no ámbito da hostelería en xeral. Tamén é certo que temos moitos casos de ámbito familiar que se contaxian, pero no que o caso índice que chegue a ese domicilio se contaxiou noutro sitio. O cal, cando decimos que o 80% é de origen familiar, é certo, pero con algún caso que o levou. Todos temos claro, e os propios hosteleiros tamén, que a hostelería, pola propia súa definición, é un entorno onde en algún momento da nosa estancia ali temos que estar sin mascarilla no momento de comer ou no de beber. Por lo tanto, non temos dúbidas que en ese sentido hai un risco na hostelería. E, sobre todo, tamén hai un risco pola mobilidade que xenera a hostelería. Eses dous elementos son os que nos teñen levado a poñer medidas aí e, sobre todo, quero destacar que estas medidas funcionan. O vimos no mes de outubro cando pusemos estas medidas importantísimas. Vaya por diante o noso respeto, o noso recoñecemento e o noso agradecemento ao sector da hostelería e a nosa solidaridade coa situación que está a vivir, pero sí que comprobamos, repito, no mes de outubro e agora mesmo, cos datos que vamos de dar, que efectivamente poñendo esas limitacións no ámbito da hostelería, o número de contagios baixa, e baixa ademais de forma clara ou con pendientes como os que acaba de mostrar a doutora Durán. Por lo tanto, non temos ninguna dúbida que o sector da hostelería é un sector que influye na transmisión por estes motivos que comentaba anteriormente. Eso non quita que teñan, por suposto, pois todo o dereito a expresar as súas opinións e nos buscar todas as ferramentas para que esa naturaleza que ten o propio sector poida ser correxida pois co cumprimento das normas, co establecimento de medidas tipo aforos, tipo medidores de CO2, calquera cousa que poida axudar, por suposto, estamos para a labor. Pero sí é certo, e o temos demostrado, que é un sector que actúa de forma importante no número de contagios, visto o que sucede cando esa actividade se limita, como é o caso noso ahora mesmo. E respecto ás declaracións do xefe de sección de alergoloxía do CHUO, bueno, pois, por suposto, nos preocupan profundamente este tipo de discursos que poden facer dubidar a población da conveniencia de vacinarse contra a COVID-19. Decíamos antes que a vacinación era ahora mesmo unha das nosas fundamentales ferramentas e calquera atisbo de dúbida sobre a importancia desta ferramenta preocúpanos, repito, profundamente. Son declaracións, en todo caso, feitas no ámbito privado e facendo uso da súa liberdade de expresión. Non obstante, dende a Consellería de Sanidade estamos analizando estas declaracións por si pudera ser constitutivo de abrir un expediente informativo. Sí. Bos días. Teño un par de cuestións. Unha en relación á semana que ven, nese inicio de desescalada do que falaba o presidente da Xunta, hai algo que se está debatendo bastante, que é a recuperación das clases presenciais no ensino universitario. Quería saber que hai previsto en relación a isto. Outra das informacións que se comentan algúns expertos estes días é que nos vindeiros días se espera un gran número de altas médicas porque se lle dará alta ou rematará a cuarentena das persoas que se contaxiaron no pico da pandemia. Nese sentido, quería saber canto debemos esperar, é dicir, canto cabe esperar para que a situación estea por debaixo dese nivel de incidencia de 250, canto queda, unha semana, 15 días.
E despois, en relación á positividade das PCR, teño a dúbida de se os cribados de antíxenos computan nesta taxa de positividade e tamén como computan as PCR realizadas mediante a técnica do pooling. Moi ben. Respecto ao ensino universitario, permíteme que se sea igual de prudente que o era antes coas medidas na hostelería a partir da vindeira semana. Creo que temos que esperar a ver eses datos de entorno do vindeiro, bueno, no fin de semana, que realmente o fin de semana é como un día casi ordinario, no sentido de análisis de datos. En este caso vamos ter que ademais analizalos o día luns, porque o martes é festivo. Por lo tanto, analizaremos datos a fin de semana e con esa información tomaremos as decisións. Todo parece indicar que no ámbito educativo a situación está ben, siguen sendo espacios seguros, pero, repito, vamos a ver como están os datos xerais. Eu quero insistir que, e así o fixemos cando intervimos despois do 26 de xaneiro, que parámetros que utilizábamos ata de agora, máis xeográficos, máis sectoriais, perderon certo sentido na situación que vivimos en estes días últimos, non? Con ese incremento tan grande dos casos. Quero dicir que ás veces non é tanto que un sector este mellor ou peor, sino que temos que ver a globalidade, a comunidade, non? Por eso hai concellos que teñen 0 casos e están con restriccións, porque chegou un momento no que tuvemos que velo de xeito transversal. Pois o mesmo, esta reflexión a faría coa educación. Aínda que a educación teña valores seguros, como ten agora mesmo, hai que verlo nun contexto xeral no que estábamos estes días, non? Seguramente, se fora por temas educativos puros, pois a situación sería completamente diferente, pero cando uno ve perspectiva e cando ve, sobre todo, esta parte que comentábamos agora da situación nas UCIs, bueno, pues hai que ser especialmente precavidos, non? Entón, en ese sentido, repito, vamos a esperar os datos deste fin de semana que ven e con esa información tomaremos a decisión correspondente no ámbito universitario. Preguntábasme respecto ao tema das probas. A ver, nós, por unha banda, manexamos a porcentaxe de PCRs positivas. É un dato que manexamos de xeito claro e onde a OMS ten esa referencia por encima do 10 preocupante, ideal 5 e óptimo o 3. Entón, aí traballamos coas PCRs positivas. É certo que cando facemos un test de antíxenos e o resultado é positivo, lle facemos unha PCR. Son PCRs, digamos, que só contan en positivo, porque todos os antíxenos que facemos negativos non entran na conta, pero é un número afortunadamente pequeno, e a pesar de que facemos esa PCR sesgada, evidentemente o dato conta, non? Conta esa PCR doble, conta aí. E non conta, polo tanto, no test de antíxeno. E respecto ás mostras en saliva, o vimos dicindo desde hai tempo, o Ministerio fijou con criterios técnicos que a única mostra válida para contar en PCR é a mostra nasofarinxea. Nos levamos moito tempo facendo test de saliva, eu creo que dentro do mes de xullo aproximadamente, validado internamente, trasladado ao Instituto de Saúde Carlos III e solicitada que ese tipo de mostra conte. Todo o que temos feito dende entón e o que vamos a seguir facendo non conta nesas PCRs, nese indicador de PCRs. Bueno, o importante, nos detectamos os casos e despois confirmase de xeito adecuado. A maior parte das veces, ou casi o 100%, é coincidente, estamos seguros do modelo, pero é certo que a efectos dese número de probas que, como decía a doutora Durán, e tamén quero aproveitar para poñelo en valor e agradecerlle o esforzo aos equipos de enfermería e aos equipos de microbiología que están a facer esa enorme cantidad de test, sexa de antíxeno ou sexa de PCR, e os equipos directivos que foron quen de organizar eses cribados, pois decía que en eses datos que colocan a Galicia ahora mesmo na segunda comunidade en tasa de probas, pois non están os test de saliva. Pero, repito, importante facer os cribados, detectar os casos e canto antes aillalos, que é o objetivo fundamental dos cribados. Si contaran, sería estupendo, pero non é o tema fundamental. Bueno, hai un dato, a incidencia acumulada 7 días que comentaba a doutora Durán, fala en Galicia un promedio de 207. Eso, si multiplicamos por 2, nos dá un pouco a estimación do que teremos a semana que ven, co cal nos, a principio de semana que ven, estaremos rondando os 400 en promedio de Galicia. Polo tanto, estamos aínda lonxe dese 250. É certo o que apunta vostede, que o número de positivos que entran de golpe nun momento, logo tamén salen. Pero, bueno, nese sentido, hai que ser realistas. Cando un paciente que está na UCI deixa de ser positivo aos 15 días, porque a PCR
da negativa, sigue estando na UCI, sigue ocupando camas de críticos e a situación non muda, por desgracia, por eso. Alguna pregunta máis que nos chegan dende, bueno, por streaming, preguntan que tipo de alivio de restriccións se plantea desde o Comité de Expertos e si entre ellas estaría recuperar la figura de almendra de concellos en los cierres perimetrales. Bueno, vou repetir o que dixen as dúas preguntas anteriores sobre as medidas. É cedo, de verdade, pouco procedente falar de momento desas medidas. Volvo a insistir nese agradecemento aos sanitarios que están nas unidades de críticos. Ahora mesmo, con ese número tan alto de pacientes, creo que non é oportuno falar de medidas. Sí, temos que traballar en elas, teñen que ser proporcionadas e, sobre todo, adaptadas á situación epidemiolóxica. Por lo tanto, vamos a seguir esperando. Bueno, hai preguntas que xa foron contestadas no transcurso da rolda de prensa. Hai unha que quedou pendente, por exemplo, Ángela de Correo Gallego di Galicia pasó de ser unha de las comunidades con la tasa más baja de mortalidad en la primera oleada a una de las que la tiene más alta. En solo 9 días de febrero se notificaron más de la mitad de las muertes que en todo abril, que consideramos como trágico. Da la impresión, dice, de que la Xunta está más pendiente de la presión hospitalaria desde el punto de vista sanitario y de salvar la economía que de frenar una sangría que parece no tener fin. Nos hemos acostumbrado a la muerte por COVID, no hay remedios para tratar de minimizar el impacto o asumimos ya esta consecuencia. Bueno, eu creo que todos dedicamos as primeiras palabras para lamentar os falecementos, que nesta rolda de prensa exactamente igual, no comité clínico exactamente igual, son os datos que se analizan en primeiro lugar. É un pouco injusto analizar os datos de mortalidade vendo as 2-3 últimas semanas, ou poderían facerse os datos de onte. Nos seguimos dicindo que Galicia, no que vai de ano na taxa de mortalidade, ten o valor máis baixo na España peninsular. Solo ten un valor máis baixo as Illas Baleares e as Canarias. Creo que isto é froito dun traballo importantísimo dos sanitarios que están a conseguir que esa mortalidade sexa deste valor, o esforzo que están a facer pois todos. Quero insistir, por exemplo, no ámbito das residencias, antes da chegada da vacina, ese cribado semanal por PCR en saliva e semanal por antíxenos prácticamente dende o mes de outubbre. Ahora mesmo estamos a facer 2 cribados semanais de las residencias sociosanitarias para detectar canto antes os gromos e frenalos. Os datos da mortalidade en residencias baixaron de xeito drástico, por unha banda pola contención dos gromos antes da vacina e, por suposto, pola irrupción da vacina, no que volvo a insistir, Galicia fixo un esforzo importantísimo en cumplir o plan de vacinación e que ese colectivo fora o primeiro en vacinarse. Creo que non corresponde á realidade esos datos, evidentemente son datos reales, pero é unha visión parcial. É certo que nós estamos neste momento agora no que, pola teoría, está a dar na práctica, o esperado que nestas semanas, cando estamos co pico de ingresos hospitalarios, se produzcan ese pico de falecementos que, repito, lamentamos e loitamos nós e, sobre todo, os sanitarios todos os días para que non ocurra. Por lo tanto, creo que Galicia sigue sendo a comunidade autónoma a nivel nacional, peninsular, con menor taxa de mortalidade e, repito, eso é mérito dos sanitarios e da organización que está a conseguir esos datos tan bons. Unha última pregunta, porque penso que as outras xa están contestadas. Pregunta Faro de Vigo, se tense mercado máis PCR que detectan a variante británica, ampliando as dúas que ata agora están disponibles nos hospitais galegos. Non entendín si ten aumentado. Bueno, supoño que será as máquinas que detectan a cepa británica. Bueno, nós tiñamos... A cepa británica ten unha particularidade que hai unha casa comercial, un proveedor de PCRs que se detecta de xeito específico, que tiñamos en Galicia en 2 centros. Eses 2 centros siguen tendo ese equipo e acaba de incorporarse un terceiro, de xeito que ahora temos en 3 áreas sanitarias o equipamento necesario para na PCR directamente poder ver a variante. Pero, ademais deso, tamén nestas 3 áreas sanitarias incorporarse equipo para secuenciar e non solamente saber se hai variante británica ou non, sino para poder obxectivala e tamén ver outras variantes que poidan surdir. Repito, hai un proxecto europeo e nacional no que participa Galicia para facer unha mostraxe de todos os positivos que se dan na comunidade autónoma, unha porcentaxe deles, e procesalos ben sexa mediante
esta máquina que permite ver na PCR se a variante británica ou non e, sobre todo, facer a secuenciación. É un proxecto que, bueno, que nos parece imprescindible para ter esa foto real, non só da británica que detecta esta máquina, sino de calquera outra variante que poida surdir nas vindeiras semanas, que, por suposto, repito, como decía antes, nos preocupa a todos. Moi ben, pois se non hai máis preguntas, gracias de novo pola vosa colaboración na difusión desta importante información. Gracias.